A mediados do século XIX, Manuel Blanco Ramasanta, aproveitándose do seu coñecemento dos camiños e montes galegos, cometeu unha serie de crimes. Manuel naceu en 1809 na aldea de Regueiro, en Esgos. Na súa partida de bautismo fíxose figurar como Manuela. Foi erro, o Ramasanta naceu muller. Aínda o día de hoxe non se sabe. En 1831 casou, enviuvando 3 anos despois. Daquela adicábase á venda ambulante, viaxando de aldea en aldea por recónditas sendas e camiños das serras ourensanas. Sospeítase que o seu primeiro crime foi o dun veciño de Maceda, Manuel Ferreiro, que o acompañou o camiño da fronteira portuguesa, non volvéndose a saber del. En 1843 foi acusado de matar a un alguacil de León. Fuxiu da xustiza e refuxiouse en Rebordechao, onde foi gañándose pouco a pouco a confianza das xentes do lugar e da aldea veciña, a Ermida. Ofrecéndolle unha vida mellor en Santander e a súa compañía e guía na viaxe, enganou a varias persoas, a maioría mulleres das aldeas de Rebordechao e Ermida, xunto cos seus fillos pequenos. Primeiro foron Manuela García Blanco e a súa filla Petra, as que acabou asasinando nos bosques da serra de San Mamede. De volta en Rebordechao, conta o ben que lles foi en Santander e convence a Bieita, irmá de Manuela, que co seu fillo Francisco accede a acompañalo na viaxe. Así, en anos sucesivos vai convencendo a outras veciñas que tamén acaban desaparecendo, sen deixar rastro. A raíz de atopar unha cabeira na serra de San Mamede, comezas a sospeitar da actividade criminal de Ramasanta. Despois de deambular durante un tempo polo interior de Ourense, Manuel consegue un pasaporte falso e con outra identidade fuxe a Toledo, onde uns veciños que tamén foran a realizar traballos de sega recoñéceno e denúnciano, sendo detido. Manuel Blanco Ramasanta foi xulgado en Allariz, onde confesou os crimes, argumentando na súa defensa que en ocasións, coa lúa chea, transformábase en lobo, non podendo reprimir o seu instinto asasino que o levaba a acabar coas súas víctimas, devorándoas despois. Ramasanta cumpriu condena no cárcere de Ceuta, onde faleceu en decembro de 1863.